Aínda que os datos son positivos e reflicten unha leve baixada da criminalidade, dende o Concello de Ribeira seguirán a traballar por mellorar máis eses índices, reforzando as medidas postas en marcha nos últimos meses e que xa comezaron a dar os seus froitos. O alcalde referiuse principalmente ás campañas de control desenvolvidas pola Policía Local, cuxa presenza se viu reforzada nas zonas máis inseguras. É unha boa nova que Ribeira estea experimentando un descenso nos índices de criminalidade, segundo os datos do Ministerio de Interior. É certo que se fai nun nivel moi baixiño, pero todos os pasos positivos que se están dando redundan na mellora da seguridade da ciudadanía. En todo caso, dentro do Concello de Ribeira seguimos moi interesados en que dentro da Policía Nacional se reforce ese cadro de traballadores que ten a Comisaría de Policía Nacional, e tamén dentro do Concello de Ribeira estamos facendo campañas de vixilancia e de seguridade cidadá a través dos medios que temos, como é a Policía Local. En ese sentido, estánse facendo controles de alcoholemia, tamén control de drogas e tamén presenza efectiva naqueles barrios ou zonas que están presentando maior índice de conflictividade. Ademais do reforzo da vixilancia, dende o Concello inciden tamén en campañas de prevención e control de consumo de drogas, cos programas que xa desenvolve a Unidade de Condutas Adictivas para reducir os problemas de drogodependencia que soen ir asociados a un incremento da conflictividade. Estamos traballando en problemas como, por exemplo, pode ser a presenza de drogas na nosa cidade e, por tanto, dende a Unidade de Condutas Adictivas estáse traballando moito con persoas que poden ter calquera tipo de adicción para tratar de axudarlles a sair desas adiccións que teñen e, por tanto, que non estean ocasionando problemas ao resto da ciudadanía. Porque xa digo, Ribeira é un espazo onde a veciñanza sabe convivir e a maior parte da ciudadanía convive en armonía e sin incidencias. Por último, o Concello seguirá a demandar o incremento do cadro de persoal da comisaría para contar con máis efectivos da Policía Nacional.